Xa empezamos a recoller, quitamos as plantas, as sobras dos kibis, o que había polo chan, eso recolleuse todo, e xa queda listo. Javi, Sí, Javi, podes vir un sí, momento? dime. Mira, temos que retirar os zapatos estos de aquí porque non temos sitio xa para traballar, así que temos que retirar o moble e o Bueno, primeiro os zapatos. vale, pois nada, xa os retiro ahora e xa quitamos o mueble de aquí. Moi ben. Vale. O calzado do banco de traballo zapateiro pasou a mellor vida mentres o delitos camiña os primeiros metros en Ferreiros. Sí, xa vin agora que me chamaches, pero claro, abaixo non hai nada de cobertura, non chega nin chamadas, nin WhatsApp, nin chega nada. Entonces, pero aquí e despois xa baixamos os dous no camión, así xa a forro de andar, que fai bastante calor, xa pola mañá e hai un bon camín. A calor, porén, non semella de ter a outro pinche. Ahora está pintando baixo o sol, ainda lle vai dar unha insolación. En verdade, podería protexerse baixo a lona, pero xa non existe. Pode ser. Pois sí que estaba ben amarrado, a proba de temporal. A proba de temporais pode ser, pero non a proba de Laira, e máis Javier. Xa retiramos as dúas lonas que tiña ali o soportal, hai que recollelas todas, que queren gardalas, e a ver que facemos. Bueno, unha hai que gardala, a outra xa non vale. 4 de Galicia bonitas semellan xa enfaenados. Mais o quinto en discordia non quere separarse da confortável sombra do camión ao seu fresco aire acondicionado. Bueno, pois xa ves, aquí é obra. Bueno, pois está bastante escondido isto, Mira, o único, se queres meterte por aquí, marcha atrás, por este camín que dixo que podíamos ir por aí, e deixar ali co gorro, non sei se che dá... Pois eu penso que por aí que sí, que se pode entrar ben. Pois ainda menos mal que baixei do camión, e ele levaba posto aire acondicionado, e ainda fomos ben. Bueno, valerá por aí, eu. Sí, vale ben. Perdón, pedistes material aquí? O Lito xa aproveitou a ocasión para ir dar unha volta no camión. No, pa aquí non é. Non é pa aquí? Vale, logo marchamos. No, Adrián gravou un bom vídeo aí, pero eu non sei como vai subir, porque aquí non hai cobertura, terá que subirlo cando chegue á casa. A pesar dos problemas acontecidos coa cobertura, a logística resultou terminada a media mañá da terceira feira, supoñendo un mínimo retraso ante as previsións da xefa. E Javier moi ben, está aquí man a man con nós, e para retirar a pérgola, a verdade que necesitamos toda a axuda posible. A estrutura do toldo quedou de contado á vista. Non obstante, o que ali reluciu non resultou do gusto de todos. Pois isto Que está... non está para aguantar o peso, Non, non vai aguantar. Mira, pai, xa cruxa. Sí, aquí tes un burato. Como sempre ten que sair algo mal, e desta volta tuvo os ferros. Pois temos que facer outra. Ou cambiar o ferro ou facer a nova, de madeira. Pasa que madeira tiñamos máis ou menos contada a madeira para poder facer a ocultación da piscina, temos que cambiar o proxecto. Pois teremos que falar con Rosa e deixar un pouco de lado a piscina e darlle a isto, porque isto non pode quedar... Vale. Non llevas a quitar isto e non facerlle nada. Podes chamarla ti? Sí, chamo eu, non te preocupes. A ver que facemos agora. Falta unha parte importante da estrutura, temos que amañala, non? Temos que sustituíla, non temos ferro, a ver... Non sei. Xa dixen a Carlos que chamaba eu a Rosa, porque xa o vin así medio preocupado, agobiado, e, bueno, non quería, ainda por riba, ter que darlle as malas novas a él, e xa fun eu. Lito, xa que temos aí o contenedor, tiraremos un dos dous, eu non sei cal quedará millor despois. Home, postos a deixar algún, mellor deixar o de pedra, que é máis bonito. Tiramos este. Sí, ó. Ben, vamos con el. Aí, ó, isto. Pensei que era de mármol. Pero tiraderlle o pilón a Luís. E logo. El dixo que quería ese, e tirar o outro que trouxe dunha obra, non sei que. Home, a min dixo-me José que lle guardar o pilón que trouxera dunha obra, e van eles e tiranlle o que trae da obra e deixanlle o que tiña aí. Que se levantara máis temprano e que viñera para aquí. Despois arreglade por vós con el. Nada, que se amañen eses dous que eu non quero saber nada. En Ferreiros, Lito sempre ten boa excusa. Non puiden consultar co dono que pío desfacíamos porque non tiña rede. Mellor que vaya a Laira a falar con Rosa porque non teño ganas de debater. Mira, chamote aquí porque temos un problema. Bueno, os ferros da pérgola que tiñas están feitos unha merda e non valen para aproveitar. Daquela, bueno, entre nós decidimos que Carlos a facía de madeira. Se a ti che gusta a idea, imos pa diante. Nada, pois para poder asumir a pérgola temos que quitar a madeira da piscina. A Rosa pareceulle ben, tampouco lle quedaba moito onde dirixir, o sea que ten que fiarse de nós. Entendeu, Rosa, que o material é o que é, non temos máis. Podemos desviar o material que tiñamos destinado para facer a ocultación da piscina na pérgola.
Se o material resulta escaso, sempre poden facer do uso do esqueleto dos bancos de Benedito como reforzo. Así, polo menos, quedará bendecido. Pero non están os bancos, non os tiraredes. María parece que anda preocupada pola luna, pero que non se preocupe, que xa estamos avisados que non a imos tocar. En tal caso que avisa a Litos, que ese sí que lle tira. A Lito xa lle vai chegar con dar explicacións críveis sobre a destrucción do pío. Aí ven o jefe, a boa revés tamén. Cheguei aí e aí estaba o meu cuñado apoiado na parra. Ponte a traballar, ó. Teño que contarche uns problemiñas que hubo aquí. E logo que pasou? Aquí os ferros estes que estaban todos podres. E agora a ver como van facer aquí. Eu xa contaba que estuveran algo podres co tempo que levan aí, ainda non sei como non quero. Ai, que fagan como queiran. Eu quero chiringuito aí para cando fago as festas e máis para todos. Xa yo dixen a eles, que fagan como queiran. Ai, eu quero unha nova pérgola, sí ou sí? Bueno, Tocará ao carpinteiro, traballar máis. o pobre carpinteiro tamén, todos os programas que vexo sempre lle caen as hostias todas. Non hai máis remedio. Ou tiralo todo. Bueno, tirar fa de outro novo, non hai problema ningún. Tirarse, tiramos. Sí, Hasta che tiramos no lavadero. O lavadero. Home, non. Se me descoido, tiranme a casa no contenedor. O chabolo non, pero a piscina e o horro tiraba yo laira de moi boa gana. Carlos, vou estar ali arriba a mandarlle unhas fotos ao do Viveiro, vale? Veño agora. Laila, pero si queres subo chao no coche, non vai Sí, estar fasme arrimando. o favor. Sí, home, si Pois non hai problema perfecto. ningún. Va. Vale. Home, ofreces a lavarme, non lle vou dicir que non, así non teño que pegarme o paseo co sol que fai. Xa as mando desde aquí, non vais? Hai que ver se está aquí co aire acondicionado. Xa van dúas. Listo, xa está. Ala, os mensaxes enviados, xa pode levarme o taxista á obra. Listo, vamos para baixo currar outra vez. Veña, vou poñer o taxímetro. Mais ca un taxista, Carlas, o que agradecería sería un bo ferreiro. Temos que retirar o ferraxe e deixaremos os piares porque tamén tomados ao chan e non están oxidados e me vale un pouco. Eu non contaba con isto, pero bueno, se temos que facela, pois nada, haberá que facela.